O xuíz atrasa a comparecencia de Zapatero na Audiencia Nacional o 17 e o 18 de xuño. A declaración divídese agora en 2 días e proponse despois de que o expresidente pedirá máis tempo para analizar o sumario. Mentres, seguen aumentando as voces que lle piden contas ao goberno, mesmo desde dentro do propio partido. García Paje pídelle eleccións a Sánchez. As obras para desdobrar a autovía Brión-Noia avanzan. O primeiro treito estará listo o ano que ven. Esta infraestructura vai mellorar a mobilidade de máis de 160.000 veciños e aumentar a seguridade na zona. Achégase a selectividade e se cadra máis dun estará pensando en copiar. Mala idea porque se van a inspeccionar bolígrafos, calculadoras ou lentes intelixentes. Aínda que copiar xa se copiaba moito antes da intelixencia artificial. Hoxe, neste telexornal, achegámosles a dubidosa arte de copiar. Boas noites. O xuíz do caso Plus Ultra amplía a 2 días a declaración de José Luis Rodríguez Zapatero. Acudirá á Audiencia Nacional os días 17 e 18 de xuño. E a ser o vindeiro martes, pero o expresidente pediu máis tempo para analizar o sumario. Nel recóllense transferencias nas súas contas por máis de 2,5 millóns de euros. Zapatero pide máis tempo para estudar as 4.000 páxinas do sumario. Cuanto antes pueda ejercer su defensa mejor y tiene ganas también de explicarse ante los medios de comunicación. Enfróntase a unha labiríntica e inxente investigación xudicial que vai máis aló do rescate de Plus Ultra. Inclúe tamén referencias á compra de ouro e petróleo. De momento non hai mensaxes directas, pero queda moito material sen analizar. A policía quiso registrar a súa casa, pero o xuíz non o autorizou. El presidente pues está, digamos, sorprendido de tales conexiones, todas ellas cogidas absolutamente por los pelos. Si permitiu a entrada na súa oficina e ali estaba a caixa forte onde gardaba máis dun 100 de pezas como estas. Proceden de herencia tanto de la madre de la esposa del presidente Zapatero, de Sonsoles Espinosa, como de la madre del propio presidente Zapatero, y también de regalos. Había colares, pulseiras, reloxos. Las joyas se han valorado entre 30.000 y 50.000 euros. A UDEF estudou os movementos das contas de Zapatero entre 2020 e 2025, 174 transferencias que suman 2,6 millóns de euros. De momento, o foco está nos case 500.000 bloqueados. Parte deses pagos realizábos este home, Julio Martínez, compartía con el negocios e mesmo xestións en Venezuela. Na súa casa de Madrid había unha libreta con anotacións manuscritas de presos políticos ou referencias ao CNI e a repatriación de Edmundo González a España. Tiña 286.000 euros agochados en bolsas de golf, radiadores e mesmo nunha caixa de vasos. Outros 10.000 euros en sobres con caracteres chineses. Que ahora se le vincule a él con que si tenía dinero escondido en una bolsa de golf, pues claro, evidentemente es una vinculación que al presidente le sorprende. Nas últimas horas, o xuíz emitiu unha orde internacional para deter a Rodolfo Reyes, principal accionista de Plus Ultra. Puido ordenar transferir diñeiro do rescate a 3 sociedades instrumentais. Primeiro foi Felipe González, agora Emiliano García Paje. 2 socialistas pídenlle a Pedro Sánchez que convoque eleccións e poña fin a esta legislatura. De momento, o goberno defende a súa xestión e descarta o adianto electoral. O Goberno defende o rescate de Plus Ultra a pesar dos informes da UDEF. Un procedimento impecable, transparente y riguroso. E mantén a confianza no expresidente Zapatero. Ahí está el legado incuestionable del presidente Rodríguez Zapatero. Iso a parte socialista da coalición ha de sumar marca distancias. Rodríguez Zapatero no es ministro deste gobierno. No es ministro deste gobierno. Tampouco o BNG quere que remate a legislatura mentres non se cumpra co asinado. Necesita algo más de tiempo. Nosotros no vamos a decir que hay que hacer elecciones ya. E en Podemos creemos que la legislatura ya estaba muerta antes del caso de Zapatero. Pero non apunta unha saída, nin adianto electoral, nin moción de censura instrumental. Nosotros sí que la apoyaríamos. Vox apoyaría unha moción de censura, incluso co PNV, con Junts, pero pros de Puigdemont. Nosaltres el tema de la moció de censura no el tenim ara mateix sobre de la taula. O tema non está na mesa, por iso o PP aféalles a súa postura aos socios do goberno. Lo que están diciendo, que quieren un gobierno limpio, no concuerda con sus actos. Están manteniendo el gobierno más sucio de la democracia española. E pola súa parte, o presidente socialista de Castela-Mancha apela directamente a Pedro Sánchez. A cuestión de confianza
o elecciones. Este es el momento de mayor riesgo para el Partido Socialista en toda la democracia. Súmase a petición que tamén fixo Felipe González. Begoña Gómez está citada nos xulgados o vindeiro 9 de xuño. O xuíz Peinado di que tanto ela como a súa asesora na Moncloa e o empresario Juan Carlos Barrabés teñen a obriga de presentarse nesta vista preliminar previa ao xuízo. Di que se non acoden voluntariamente serán levados pola policía ou apreciar risco de eludir a xustiza. O xuíz decidirá se lles impón medidas cautelares. A muller do presidente do goberno está investigada polos presuntos delitos de corrupción nos negocios, malversación, tráfico de influencias e apropiación indebida. A imputación do expresidente Zapatero chegou tamén á sesión de control do Senado. O PP insta o PSOE a aplicar os seus estatutos e suspendelo de militancia. Os socialistas pídenlles que deixen actuar a xustiza sen presións nin inxerencias. Miente la UDEF, miente su gran referente moral, nos va a hacer creer que Sánchez no sabía nada. ¿Van a aplicar el artículo 90 del Estatuto del PSOE? Este es el tiempo de la justicia, cuando jueces, fiscales y fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado han de hacer su trabajo. Y han de hacerlo sin presiones y sin injerencias. Señor Bolaños, hace una semana hacía una defensa férrea y hoy ni ha mencionado a Zapatero. Hagan caso al señor Felipe González, dimitan, convoquen elecciones y lleven a Zapatero de número 2. El resultado lo sabemos, la partida finalizada y tal como van, final del Partido Socialista. En fin, si no le importa, pues que se espere a que la justicia haga su trabajo y que no condenen ustedes a una persona que no ha declarado todavía en la causa. A proposta para a transferencia da AP9 a Galicia avanza no Congreso dos Deputados. O texto da lei pactado por PSOE, BNG e Sumar saiu adiante sen o voto do PP, ao considerar que non inclúe algunhas exixencias do Parlamento galego, como a dotación de fondos para realizar rebaixas e descontos. O texto pasará agora á Comisión de Transportes e logo debaterase no Pleno do Congreso. Ali necesita da maioría absoluta para ser aprobada. O Parlamento de Galicia solicitara por unanimidade a transferencia desa autoestrada, pero con condicións económicas. E ese é o matiz do que advirte o Partido Popular, que di que a lei que queren aprobar PSOE, Sumar e BNG non garante eses recursos. Os socialistas veñen de pactar unha lei de transferencia da AP9 que podería votarse pronto no Pleno do Congreso. Pídenlle ao PP que se sume. E espero que o Partido Popular se sume a esa aposta pola transferencia da AP9, porque naide entendería que supuxera a esa transferencia. O BNG, parte dese novo pacto, resalta a importancia do traspaso e esta é a primeira desconfianza dos populares, que os que bloqueaban a transferencia teñan agora, din, presa en facilitala. Acabamos de chegar a un acordo co Partido Socialista para desbloquear unha transferencia importante. Resulta curioso, enormemente curioso, que os mesmos grupos políticos que estaban bloqueando o debate da transferencia da AP9 no Congreso falen agora do desbloqueo e anuncien un texto alternativo. A transferencia cambia a titularidade, pero quen vai pagar o rescate da AP9 para que sexa gratuita? Porque esa é verdadeiramente a cuestión. Non nos conformamos con isto, queremos que esa infraestructura sexa libre de peaxes e imos seguir traballando até conseguilo. Agardemos que ninguén pretenda que esa gratuidade a teñan que financiar os galegos cos cuartos que salen dos seus petos. Os populares insisten, sí a transferencia da AP9 a Galicia, pero sen peaxes. Outra infraestrutura estratéxica para Galicia, a autovía que une Brión con Noia, está un pouco máis cerca. O primeiro treito entrará en funcionamento o vindeiro ano e mellorará a vida de 160.000 veciños. Os 5 kilómetros da autovía entre Brión e Urdilde estarán en servizo o vindeiro ano e mellorarán a vida de 160.000 veciños de Santiago e a Barbanza. A Xunta inviste nestas obras de desdobramento máis de 11 millóns de euros. Máis seguridade vial, máis comodidade, máis rapidez, máis desenvolvemento e por eso estamos facendo esta obra. O Goberno galego quere desdobrar todo o corredor para que Santiago e Noia estean unidos por unha autovía. Eu son moi consciente de que esta autovía empeza en Santiago e ten que acabar donde agora todavía non ten un dobre carril, que é no Concello de Noia. O obxectivo é que 8 de cada 10 galegos teñan unha vía de alta capacidade a menos de 10 ou 15 kilómetros da súa casa.
A Xunta pide ao Goberno Central que cumpra co financiamento da Lei de Dependencia. Di que Galicia é unha das autonomías con máis ratio de cobertura, por riba do 99%, e que no último ano fomos unha das comunidades que máis reducimos a lista de agarda. Tan só en un ano nos deixou de ingresar á Xunta de Galicia, pero sobre todo ao peto, ao bolsillo de todos os dependentes galegos, máis de 250 millóns de euros, co cal se acumula unha débeda con Galicia, coa nosa comunidade e con todos os maiores de máis de 3.000 millóns de euros. Segunda xornada de folga do metal na provincia da Coruña. Os piquetes bloquearon dende primeira hora o acceso a Navantia Ferrol. Non puideron acceder ao estaleiro nin os traballadores da empresa principal nin os das auxiliares. A protesta complicou moito o tráfico tamén na Coruña e en Santiago. Mañá mércores está convocado un novo paro e os sindicatos ameazan con 3 días máis de folga se na reunión deste xoves non hai avances ca patronal. Ryanair liga o seu futuro en Santiago á rebaixa das taxas aeroportuarias. A terminal reabre este xoves, pero a compañía irlandesa só recuperará frecuencias se o plan de AENA non segue adiante. Si finalmente bajan las tasas aeroportuarias, lo primero sería recuperar, poco a poco, trabajar en recuperar esa conectividad perdida en estas últimas 3 temporadas, ¿no? Desde el verano pasado, el invierno y ahora esta temporada presente de verano. Primero, recuperar lo perdido y luego a medio plazo ya pues podríamos estar abiertos a explorar de nuevo esa posibilidad de recuperar la base. O voceiro do PSOE en Cospeito deixa o partido e pasa ao grupo de non adscritos tras reabrirse o caso de violencia machista contra el. Daniel Irimia foi denunciado por agredir a súa parella o pasado verán. Tras ser detido e prestar declaración, o caso arquivouse, pero a Audiencia Provincial acaba de reabrilo. Di que hai indicios serios na denuncia presentada pola vítima e que foi un erro paralizar o proceso. Nunha mensaxe nas redes sociais, Irimia di que abandona o Grupo Socialista para non danar o partido. A vaga de calor deixa polo momento 11 mortos en Europa. En Francia faleceron 7 persoas, 2 mentres facían deporte e outras 5 son mortos indirectos por afogamento. Morreron mentres se bañaban en ríos e lagos para aliviar esa calor. Esa foi a causa tamén da morte de 4 adolescentes no Reino Unido. Traxedia en Bélxica, nun dos peores accidentes nun paso a nivel das últimas décadas. 4 persoas, entre elas 2 menores, morreron despois de chocar un tren cun microbús escolar. A investigación trata de aclarar por que o vehículo cruzou as vías cas barreiras baixadas. María Calvo. O accidente aconteceu esta mañá xusto aquí neste paso a nivel de Buchenhout ao norte de Bruxelas. As cámaras do propio paso a nivel confirman que as barreiras estaban baixadas e o semáforo en vermello cando o microbús invadiu as vías. O tren, que circulaba a uns 90 km por hora, activou o freo de emerxencia, pero non puido evitar o impacto. No microbús viaxaban alumnos dunha escola de educación especial. Faleceron 2 dos menores de 12 e 15 anos, ademais do acompañante escolar e do condutor, do que agardan os resultados da súa autopsia. Os outros 5 menores resultaron feridos graves. Os pasaxeiros do tren saíron ilesos e o maquinista deu negativo nas probas de alcohol e drogas. E vexan como acabou un coche en Santiago. Unha muller estaba intentando aparcar cando non se sabe como caeu por un desnivel de 5 metros e acabou no río. Só hai danos materiais. A condutora acabou no río, pero sen feridas. O seu marido baixara do coche segundos antes, mentres ela comezaba as manobras para aparcar. Axentes de aduanas rexistraron hoxe unha nave en Teo nunha operación contra o tráfico de marihuana. Patricia Vilar. Sí, ata pasadas as 6 da tarde, os axentes da Axencia Tributaria non abandonaron esta nave na que estiveron practicando durante todo o día un rexistro no marco dunha operación contra o tráfico de drogas. A aduanas despregou aquí un importante operativo e vimos como os axentes retiraban do interior da nave unha gran cantidade de plantas de marihuana que iban introducindo en grandes sacos de plástico e tamén en caixas para o seu traslado á nave. Está situada en Montouto, no concello de Teo, e non ten ningún rótulo que a identifique como propiedade de algunha empresa. Polo momento que non trascendeu é se hai detidos en relación con esta operación ou se practicou algún outro rexistro.
Grazas, Patricia. O izado da bandeira de España deu inicio á Semana das Forzas Armadas, que celebrará o seu evento central o sábado en Vigo. Todos os actos do Día das Forzas Armadas poderán seguilos aquí en directo na Galega, tanto o venres como o sábado. O venres a programación especial comezará ás 5 da tarde, ca exhibición de medios presidida polo Rei. E o sábado, ás 12 do mediodía, co acto central presidido por don Filipe e por dona Leticia. O historiador, xornalista e escritor británico Timothy Garton Ash foi galardoado co Princesa de Asturias de Ciencias Sociais. Trátase dun dos principais expertos na transformación da Europa Central e do Leste, un analista da historia do presente. Estudou na resistencia alemá a Hitler e a fin do comunismo no vello continente, desde o prisma da liberdade, a democracia e os dereitos humanos. O Deportivismo segue celebrando o ascenso a Primeira División. Hoxe, na sede da Xunta, no Pazo de Raxoi, en Santiago, puidemos ver os xogadores algo máis descansados tras estes 2 días de festa. Mentres uns se axudaban para asinar autógrafos, outros buscaban como situarse no Salón Nobre de Raxoi, o escenario reservado para as recepcións máis importantes. Sería pola relaxación de estar ao lado da casa que o teense David Mella seguía poñéndolle ritmo ás celebracións entre a solemnidade dos tapices do Pazo. Despois dos apretóns de más, discurso do capitán. Para nós é un orgullo representar ao Deportivo e tamén a Galiza cada vez que saímos ao campo. O Deportivo forma parte do patrimonio deportivo e emocional da nosa comunidade. Dese sentimento colectivo tamén falaron os presidentes, o da Xunta e o do Depor, que intercambiaron os uniformes dos seus equipos, Deportivo e Galicia Calidade. Ano de Galicia, o ano que ven, o ano Xacobeo 2027. Que podamos volver a ter un derbi galego. Que cando vayades xogar por aí, estede representando, por suposto, a cidade da Coruña, pero tamén a toda Galicia. E antes de compartir café coas autoridades, os protagonistas do ascenso seguiron como empezou a recepción, asinando autógrafos. Os seus organizadores din que pretenden levar ao límite o rendemento deportivo. Os seus detractores ven neles un desprezo ao xogo limpo e a exaltación dunha práctica perigosa para a saúde. Son os chamados xogos mellorados, unha competición na que os deportistas poden competir dopados e, de paso, facerse millonarios. O nadador de vermello é o grego Christian Gekolomev. Participou en 4 xogos olímpicos. Nunca subiu ao podio. Onte bateu o récord do mundo dos 50 metros libres. Fixo o dopado e cun traxe de poliuretano prohibido desde 2010. Nunha competición oficial, Gekolomev sería hoxe un apestado. Nas Vegas, esa cidade onde a extravagancia é norma, a súa fazaña reportoulle $1 millón. Chámanlles os xogos mellorados, unha competición en que non rexen as normas antidopaxe, un espectáculo onde a trampa se disfraza con excusas científicas, como xustificaba un dos seus organizadores, e onde atletas como este se ven como pioneiros do que algún día deixará de ser tabú. Os organizadores da proba explican que ningunha das drogas usadas polos atletas son ilegais fora das pistas. Admiten, iso sí, que en exceso poden chegar a ser daniñas, e que por iso manteñen as doses en segredo. Na proba dos 100 metros lisos non houbo récord. Usain Bolt segue sendo medio segundo máis rápido que este corredor dopado que, ironías, queixábase ao remate das malas artes dos seus rivais. E falando de trampas, case 14.000 estudantes enfrontaránse nos días ás probas da PAU en Galicia, a selectividade. Hoxe soubemos que o profesorado poderá inspeccionar lentes, calculadoras, bolígrafos e outros elementos para evitar que a xente poida copiar nos exames, Xoel. Sí, e ollo, Pablo, porque se un profesor detecta que un deses alumnos está copiando, poderían expulsalo directamente das probas. Exames que desta hora son moitos os alumnos que continúan preparando en centros como este en Santiago de Compostela, xusto no día no que a Comisión Interuniversitaria anunciou esa modificación e que os profesores poderán tamén inspeccionar eses obxectos. Un anuncio no marco do protocolo para as probas deste ano da PAU, que inclúe tamén outras novidades, como a posibilidade de identificarse co DNI digital, iso sí, como noutras edicións, tanto os teléfonos intelixentes como os reloxes digitais continúan totalmente prohibidos. A picaresca fai que copiar nos exames sexa algo moi bello, pero as consecuencias para o alumno que collan coas mans na hallada na PAU son tan contundentes que é para pensalo 2 veces, como nos contan os rapaces que terán que pasar a proba a vindeira semana.
Realmente non paga a pena arriscarse a que che quite un examen, che sancionen o mellor os que xa fixeches. Estamos a piques de facela e penso que a xente está máis preocupada por estudar que por facer trampas. Na pausa que é verdad que non coñece a ninguén que vai a arriesgarse, o sea, creo que ninguén quere pois que lle suspendan, que ademais é un cero xeral, non sei cantos anos sen poder presentarse, pero, por exemplo, en bacharelato sí que hai xente que copia un poquinho máis, pero eu creo que na PAU vai haber moi poucos casos por ese medo. A situación mudou moito co avance da intelixencia artificial porque os que pasaron a PAU hai 3 ou 4 anos falan doutros escenarios distintos, tanto para o alumno como para o profesorado. Decían que había detectores de ese tipo de, pues eso, de las gafas, de los pinganillos, pero en verdad nunca pasaba nada. O sea, había gente que igual los usaba y no, en ningún momento el profesorado tuvo conocimiento de la existencia de ellos. Inteligencia artificial como hai agora ainda estaba emerxendo e non era moi frecuente utilizala, pero unha chuletilla por debaixo da mesa e xa está. E seguimos varias xeracións atrás, cales eran os trucos máis frecuentes para copiar? Aquela incluso nos bolígrafos facíamos chuletas. Nos bolígrafos Bic famosos facíamos chuletitas. Era mítico de pasar o folio, de facer as chuletas na perna e levantar a falda. En chuleta pequeñita que metías en el bolsillo y sacabas para buscarle guión. A tecnoloxía pon a ferramenta, calculadoras, audífonos e outros dispositivos con capacidade para o almacenamento e transmisión de voz e datos, pero as consecuencias poden sair moi caras e a conciencia de pasar un ano en branco como mínimo son para non tentar a sorte. 159 bicos son os que se deu a parella de noivos protagonista do rito do bico de Avilés, o acto que pon o punto de final ás festas de Villalegre. O rito consiste en romper un pucheiro con leite presa e bicarse tantas veces como anacos queden do recipiente ao lado da ermida da Virxe da Luz. Yaiza e o seu mozo tiveron que tomar aire á metade do festín de bicos, que se prolongou ata 5 minutos tras pulverizar o récord anterior, que estaba en 155. Toda unha demostración de amor. Cas altas temperaturas destes días convén regar as hortas, pero non de calquera xeito nin a calquera hora. Para evitar a aparición de fungos ou de parásitos, hai que irrigar nos momentos máis frescos, preferentemente as rentes do chan. Regar a horta ao mediodía é o que nunca se debe facer, e menos aínda cando vai calor. Non só resulta inútil posto que a auga se evapora, senón que ademais pode acabar perxudicando as plantas. Non por a calor, por a fresca, a noite e a mañá. Porque se despois nos ven o sol, queimanos a planta, tamén se nos pasamos un pouquiño co riego, corremos riscos de ter fungos, de ter máis pulgón. Tampouco convén regar os cultivos por riba. Na maior parte dos casos, compre irrigar ao nivel do chan co fin de evitar a aparición de fungos. Por exemplo, os tomates, hai que regalos, faigolles un surco polos dos lados e regalos polos lados, sin regar as follas. A planta calle directamente a auga e fai esas manchiñas que despois é a mancha do que lle chamamos aquí a leva, o frío ou os hongos. Esos son os hongos. A tal efecto, existen sistemas de rego que facilitarán este labor. A partir de 4 euros hai disponibles pequenos depósitos que se chantan na terra e que hidratan as raíces. Temos, pois, por exemplo, desde calquer tipo de sistema de goteo, temos programadores que é simplemente enchufalo e concretar unhas horas e uns minutos ao largo desas horas e xa estaría, olvidaríamonos do riego. A longo prazo, os sistemas de rego acaban por aforrar tempo, gastos e disgustos. Este gran crocodilo agromou na área da praia coruñesa de Riazor esta tarde sorprendendo a bañistas e paseantes, unha escultura de arte efémera que moitos inmortalizaron nas redes sociais. O nivel de detalle da figura, ca boca aberta mostrando os dentes e con medio corpo emerxendo da área como se fose a atacar, é ben realista. O seu autor aínda estaba dándolle os derradeiros retoques á última hora desta tarde. Un 26 de maio de 1897 publicábase Drácula, de Bram Stoker. Por iso, o 26 de maio é o Día Drácula. Hai máis de 50 películas inspiradas nunha novela convertida en icona do xénero gótico e de terror. Varias delas puideron velas aquí na Galega. Quedan co misterioso encontro entre o conde e Jonathan Harker, un abogado que viaxa a Transilvania para actuar como axente inmobiliario. Ata mañá.
Benvido ao meu fogar. Entre e deixe tras de si algo da felicidade que agora trae. Conde Drácula. Eu son Drácula. E doulle a benvida, señor Harker.